Sí. Obrigada, presidente. Por ocasión do 25 de novembro quero chamar a atención para a violencia machista. Datos oficiais revelan que pelo menos un terzo das mulleres europeas sufreu actos de violencia física ou sexual. Eu quero instar á tolerancia cero. Exhorto a este Parlamento a dotarse con os mecanismos necesarios para que niñún agresor posa ocupar un lugar aquí neste Parlamento. Apelo tamén a este Parlamento, á Comisión Europea e aos Estados membros para que fasan unha avaliación aprofundada sobre a aplicación das leis de igualdade e das leis para combater a violencia machista para identificar cuais son as causas que impeden avanzos maiores. Acho esencial que implementemos un ambicioso programa de formación en perspectiva de xénero para todas as persoas que van aplicar as leis para evitar o seu desenvolvimento con viés machista. Acreditamos que esta formación en perspectiva de xénero debe ser obrigatoria para todas as persoas das institucións públicas que ten a responsabilidade de implementar as leis de igualdade e contra a violencia. E para cuándo, señora comisaria, a directiva para combater a violencia machista? Obrigada. Muchas gracias, la señora diputada. Bardzo pani dziękuję, pani poseł. Zamykam listę mówców. Pani była ostatnia. Informuję panie i panów posłów, że następne posiedzenie odbędzie się jutro, w czwartek, 30 listopada 2017 roku, w godzinach między.